espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doce e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia noutro tempo. Nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, chea bondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doce e mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Bueno, moi boas tardes. Benvidos a esta carballeira, a este souto do rodo de García Sánchez. Eu estou na miña casa, vivo aquí a 300 metros, veño andando. Aquí teño xogado moito cos meus fillos, he pasado moitas tardes de calor como estas aquí á sombra, e damos a benvida pois, a todos os veciños, a todos os amigos que veñen de Ladín, tamén da comarca do Deza, por suposto, a Ana Pastol, que é unha veciña máis desta terra, e o presidente Alberto Núñez Feijóo, que nos acompañan neste mitin. Eu confeso que teño o corazón partido, e que estou algo preocupado. Tiñamos que estar moi contentos, os que apoiamos ao presidente Feijóo, os que apoiamos ao Partido Popular, porque as enquisas que estamos vendo son absolutamente inmellorables. O presidente ten todos os test, todos os datos ao teu favor, os temos todos ao noso favor, é o presidente o candidato máis valorado, o que os galegos queren que xestione Galicia, as enquisas nos dan uns resultados inmellorables. Nunca antes un candidato tivo unhas enquisas a unha semana vista tan a favor, nunca antes se plantexou con certa antelación unha maioría tan ampla, e, sin embargo, estes datos, que a verdade son para estar moi contento, presidente, a mí me xeneran unha certa inquietude, me xeneran un certo medo, porque pode ser, agardemos que non, que deriven nun exceso de confianza. E ese exceso de confianza sexa absolutamente prexudicial. Ata o momento, e falta unha semana para as eleccións, non hai nada feito. Ata o momento, o presidente Feijóo e o PP temos 0 votos na urna. 0 votos. Hai que ir votar. Temos que ir votar. Temos que ser conscientes de que non podemos relaxarnos. Non está nada feito. Se nos relaxamos, se pensamos que xa se ganado unhas eleccións, as perderemos. Non hai forma máis fácil de perder unhas eleccións que dadas por perdidas ou dadas tamén por ganadas. Que ninguén quede na casa. Os que estades aquí, que en principio vais a ser sobre 150. É curioso
é a primeira vez na historia política que en vez de pedirle a xente que veña a un mitin, temos que pedirle que non veña a un mitin, por as condicións obvias que todos coñeceres e que todos coñecemos. Eu vos pido que onde poidades, cada un de vos, cas vosas familias, cos vosos amigos, cos vosos veciños, que lle digades que vayan votar. Se pode votar e se vai a votar con total seguridade. Hai uns protocolos postos en marcha que fan que sexa absolutamente seguro ir a votar. É máis seguro, vai ser máis seguro ir votar que, por exemplo, ir á misa, ou ir tomar un viño, ou ir a unha tienda. Non? E é moi importante que sexamos conscientes que temos que ir a votar e que debemos animar e pedirlle á xente que vaya a votar. Fai algúns anos, no ano 2015, nunhas eleccións diferentes, naquel caso as eleccións municipais, con Pepe Crespo como candidato, unha semana antes das eleccións, un día como hoxe, o domingo anterior, tamén as enquisas eran fantásticas. Lembro que nos dicían que eran 15 ou 17. 15 un xornal e 17 outro xornal. Na rúa, igual que agora, se respira bo ambiente, se ve que hai capacidade e ganas pois, de ganar estas eleccións, de apoiar nestas eleccións, pero ao final, se nos relaxamos, se non vai a votar polo que sexa, pois podemos caer ou podemos perder. O máis importante que hai, sin dúbida, é ir votar. Non hai nada ganado e necesitamos que todos vós, que cada un de vós, lle diga aos seus amigos, familiares, compañeiros, que vayan votar. Por suposto, que voten ao PP, obviamente, que voten ao presidente Feijóo. Pero temos que ir todos a votar. Bueno, dáse a casualidade que estou falando, diante das dúas persoas ás que máis debo en política. A miña traxectoria política, mellor ou peor, ten dúas persoas referentes. Neste caso, Pepe Crespo e Alberto Núñez Feijóo. Xa fai moito tempo, alá por ano 99, fun na lista para concelleiro con Crespo. Como suele pasar na vida en moitas ocasións, un non sabe como acaba metido nunha lista electoral. Eu nunca o planifiquei, nunca o pensei, a verdade. Pero tamén unha vez que entrei en política municipal, en política local, me din conta da importancia que ten a política. Que ten a política para facer cousas. E, sobre todo, o gusanillo que nos entra, aos que nos dedicamos a esta nobre tarefa de facer cousas que redundan nun ben xeral. Por exemplo, esta carballeira, este souto, onde estamos hoxe, que é fantástico, pois é un exemplo de como se poden facer as cousas e como se deben facer as cousas a favor do interés xeral e partindo sempre do diálogo e da xestión. Esta carballeira costoulle ao erario público 0 euros. Isto era, hasta non fai moito tempo, unha propiedade privada que fomos capaces, a través do convencemento e a través do diálogo, de facer un convenio cos seus propietarios e conseguida para uso público. E hoxe, pois estamos aquí, todos os días están aquí, pois centos de veciños pois que disfrutan desta maravilla natural e que demostra a importancia que ten a política e que ten a política para facer as cousas ben e para facelas a favor do interés xeral das persoas. Mais adiante, no ano 2009, tuven a sorte e o orgullo de traballar co presidente Feijóo e de servir a Galicia, primeiro no Parlamento de Galicia e nos últimos anos como conselleiro de Educación, de Cultura e de Turismo. Eu podo dicirvos, aquí públicamente, que non nos escoita ninguén, que son dous estilos moi diferentes. Creo que eso todo o mundo que os coñece o sabe ou percibe, e eso non é bo nin é malo, son dous estilos diferentes. Pero ambos comparten unha cuestión tremendamente importante. Ese elemento que comparten e que lle trasladan ás persoas que traballan ou traballamos con eles é unha enorme pasión, un enorme compromiso e unha enorme responsabilidade co que fan. Son responsables co que fan e, en certa medida, cada un no seu ámbito son dous grandísimos políticos que fan cousas, que queren facer cousas non poderes, senón por interés xeral, e para min ten sido pois un honor servir
con Pepe Crespo, os dadinenses, e é un honor actualmente servir o presidente Feijóo a todos os galegos. E hoxe estamos aquí en Lalín, e para dicirlle a Lalín, para dicirvos a todos vós, tamén aos compañeiros da comarca de Deza que estades aquí, e para dicirlle a toda Galicia que temos un reto por diante. E, como ben di o presidente, nós falamos facendo. E hoxe Galicia pode presumir, no bo sentido da palabra, pode ser a comunidade autónoma, o viemos nos medios de comunicación estes días, onde máis medrou o emprego e máis se reduceu o paro nos últimos meses. Galicia tamén hoxe é a comunidade autónoma que, do punto de vista sanitario, ten sido e é modérica, a primeira en salir do estado de alarma, e con os datos sanitarios nesta terrible situación que vivimos, os mellores, sin dúbida, os mellores datos de España xunto con Canarias. É certo que hai que seguir estando alerta, temos que seguir cumprindo os mandatos higiénicos sanitarios, o estamos facendo aquí todos nós, pero tivemos e temos os mellores datos de toda España desde a perspectiva da loita contra a pandemia. En educación, podemos estar sanamente orgullosos. Temos os mellores datos, dos mellores datos de España. Temos as tasas universitarias máis baratas. Temos tamén un sistema educativo tremendamente inclusivo, que non deixa nadie atrás. E iso non é un eslogan, iso é unha realidade. Temos tamén, desde a perspectiva turística, un crecemento moi potente. No ano 19, fomos a comunidade autónoma que máis medrou de España en materia turística, sendo España o país máis turístico, dos máis turísticos do mundo. Medramos un 6%, a media de España foi un 1%. En política social, en anos tremendamente difíciles, fomos capaces de duplicar variables tan significativas como, por exemplo, o número de prazas en gardería ou as persoas que atendemos en dependencia. Galicia, gracias ao presidente Feijóo e gracias ao traballo que fixemos colectivamente co seu liderazgo, temos sido e fomos un exemplo e unha referencia en toda España. E a verdade é que o fixemos ben feito. Non hai que ser triunfalistas, pero fixemos partindo sempre da humildade, partindo sempre da planificación, do traballo, do esforzo, do rigor, do sentiriño, e hoxe Galicia é un exemplo, ou poderá dicir Ana, claramente, que coñece toda España, é un exemplo para todas as comunidades autónomas de España que nos teñen como referencia. E isto non é unha casualidade, non é unha casualidade, porque podemos destacar nunha variable ou en dúas, pero prácticamente en todas as áreas de xestión pública, Galicia destaca. E iso non é casualidade, iso é o fruto dun traballo, é o fruto dun goberno, dun bo goberno. A veces nos preguntamos que é iso do bo goberno, e certamente non se pode, ou é difícil de explicar nun xeito resumido. Pero o bo goberno é igual que nunha casa, é xestionar o que se ten. É xestionado para cumprir aquelas necesidades básicas que permiten que unha familia ou un país ou unha comunidade autónoma vivamos mellor. E iso non só é ter máis diñeiro. Hai moitas familias, moitas empresas, pois que poden ter moitos recursos, poden ganar moito diñeiro, pero se non hai unha boa administración, se non hai unha boa xestión, pois ao final pois os resultados son negativos ou os resultados non son os que deberían. Temos feito moito, o presidente Feijóo ten feito moito, tamén é certo que nos queda moito por facer. Temos grandes retos por diante. A política é unha evaluación continua constante, onde cada certo tempo hai unha evaluación, hai un examen, hai unhas eleccións. E temos grandes retos por diante. Todo indica, e non digo nada novo, que o ano 21 e o ano 22 van ser anos difíciles, xa están sendo. Estamos superando unha enorme situación sanitaria moi difícil, pero tamén todos sabemos, non é nada novo, de que se avecina pois unha situación económica, laboral, de emprego tremendamente complexa. Temos que reactivar, temos que recuperar, temos que incentivar, temos que potenciar a economía, o emprego, os sectores productivos, e temos que facer unha boa xestión, a mellor xestión que se fixo nunca. E por isto, estas eleccións
son tremendamente significativas, quizás das máis importantes da nosa historia recente. Eu digo porque están pasando cousas que nunca pasado. Nunca tivemos unhas eleccións onde tivéramos que estar como estamos hoxe. E tamén sabemos que dentro de poucos meses pois teremos que facer frente a unha situación complexa. Vamos ter grandes retos, pero vamos ter tamén que mirar para adiante. Vamos ter que facer unha folla de ruta, vamos ter que ter un capitán ao frente da nave, ao frente de Galicia, vamos ter que ter os pés na terra, ben anclados os pés na terra, como teñen estes carballos ou estes castiñeiros, e vamos ter que mirar para adiante, non nos vai quedar outra. E vamos ter que facelo con ilusión, con esperanza, con proxecto, sabendo que é difícil, sabendo que é complicado, pero tamén sabendo que se facemos as cousas ben, como as fixemos ata o momento, gracias á dirección política que marcou o presidente Feijóo, Galicia vai ter esperanza, vai ter dificultades, pero vai ter esperanza. E remato como comecei, pedíndovos que vayades votar, pedíndovos que animedes a todas as persoas a ir votar, con seguridade, que non quede ninguén na casa, non está nada, absolutamente nada ganado. Non hai que confiarse, non hai que redaxarse. Nesta semana vannos a decir de todo. Vamos ter que escoitar de todo. E pese a que as enquisas son boas, como diría Pepe Crespo, se non o vou dicir eu, cando a limosna é moita, hasta o santo desconfía, non podemos en ningún caso confiarnos. Cada un de vós ten unha responsabilidade individual e colectiva de animar a todos a ir votar. Que non quede ninguén na casa, que todo o mundo vaya a votar nestas eleccións. E, presidente, aquí neste souto, nesta calvalleira, a unha boa sombra, temos que dicirche ben harto, Ladín vaiche dicir ben harto, Pontevedra vaiche dicir tamén ben harto, Galicia vaiche dicir ben harto, todos chimos a dicir que estamos contigo. Moita forza, moito ánimo, a túa sorte é a sorte de Galicia, e ti dís habitualmente cando rematas os mítines, Galicia, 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 eu estou seguro que se non nos confiamos, o día 12 Galicia vai dicir Feijóo, Feijóo e Feijóo. Moitas gracias. Moitas gracias e boas tardes a todos. É certo que dar un mitin nunha carballeira como esta pois é un placer, e botar aquí unha reflexión sobre o país nesta mesa máis longa que vin na miña vida, unha mesa de pedra, unha mesa desas que quedan para sempre, unha mesa que non se pode trocear. E ao lado destes carballos que teñen máis edade que a mitad dos que estamos aquí xuntos, pois é unha boa estampa do que é Odeza ou do que é Lalín. Decía Román que o estilo entre Pepe Crespo e eu é distinto, aínda que coincidamos no mesmo. É certo que eu son máis centrocampista e el é o Messi que mete o gol no último minuto. Por tanto, os estilos son distintos, pero traballamos no mesmo equipo. Traballamos no mesmo partido. Traballamos un partido que ten como objetivo Galicia. Traballamos nun equipo que é intentar servir os veciños. E estamos ás duras e ás maduras. Non estamos solo cando veñen vendadas, senón cando tocan vacas fracas. Ahora que van a vir unhas curvas moito máis grandes do que pensamos, porque estamos nunha especie de analgésico general en toda España.
chamados ERTES, que é o novo medicamento que estamos tomando, para que despois do verán, no mes de setembro, despertemos todos sin analgésico e veramos o impacto económico que vai a ter esta pandemia, que xa o ten, porque no mes de julio, onde España crea miles de postos de traballo, a pesar de que Galicia fixo 10.000 afiliados máis á Seguridade Social e 6.000 parados menos no mes de xuño, o conxunto de España tivo un incremento ao paro de 5.000, cando o que había que facer era un incremento das afiliacións e do emprego de miles de personas, se estuviéramos en situacións normales. Pero o certo é que ahora, en vacas flacas ou en vacas gordas, nós o que vimos a decir aquí moi claramente é que vos vimos a pedir que vayades a decidir o futuro de Galicia, que lle regaledes 15 minutos a Galicia o próximo domingo, porque desos 15 minutos depende a Galicia do ano 2024. Esa semente que é un voto, unha papeleta que se mete na urna e que sementa os próximos 4 anos e que vamos a recoller a colleita no ano 2024, é determinante. Hai sementes malas que non son capaces de fertilizar na terra, hai outras sementes que se botan mal, que as leva o vento, hai sementes secas que nunca florecen, e hai sementes que agarran a terra, que se incrustan nela e que pouco a pouco van producindo o froito esperado. Mirade, todo está preparado para poder sementar, pero nada está sementado. Efectivamente, dicen que as enquisas hai un partido, que é o Partido Popular de Galicia, que vai a arrasar nas urnas. A mí non me gustan esas enquisas. Primeiro, porque ningunha enquisa nos puxo fácil nunca ningunha victoria, e se somos especialistas é en ter mellores resultados que as enquisas. Por eso, a primeira mensaxe que vos quería trasladar: eu coñezo a xefes da oposición con enquisas de maioría absoluta. E non me gustaría a mí caer na trampa de unha enquisa estratosférica para despois despistarnos, que a xente se relaxe e que se produza pois un gran disgusto, non só personal, que sería o de menos, senón colectivo. Non podemos deixar a sorte ou as carambolas ou a quedarnos na casa o futuro de Galicia. Non debemos dar nada por feito, porque nada está feito. A abstención é o voto directo ou multipartido. Eu non me presento, insisto, para derrotar a ninguén. Xa me chegou con conseguir derrotar durante os últimos 12 anos os candidatos do Partido Socialista e do Bloque e de outros partidos. O próximo 12 de xullo, por tanto, non nos presentamos para derrotar a nadie, senón para que Galicia gañe. E se gana o multipartito, vamos a salir perdendo a maioría dos galegos. Porque non teño dudas de que a maioría dos galegos vai a votar o Partido Popular. A única duda que teño, que non é menor, é determinante, é se esa maioría de galegos é suficiente para sacar a maioría que necesitamos para que nos deixen gobernar por imperativo legal. Porque senón, aínda gañando, non nos van a deixar gobernar. Solamente gañando con maioría absoluta non queda máis remedio que goberne o que gañe. As victorias non se logran nunca esperando a que sucedan. Só hai unha maneira de lograr a victoria, que é indo a votar. E previamente a ir a votar, solamente hai unha fórmula para que a xente vaya a votar, que é pedirlle o voto. Hai xente que se cree tan sobrada, que se cree tan soberbia, que cree que che van un favor a xente si te vota. Que cree que polo feito de ir en un coche oficial, a xente xa te vota. Ou polo feito de que unha enquisa che diga que vas a ganar, a xente che vai a votar. Gravísimo error. Mirade, nós empezamos na política despois de unha derrota electoral que non foi tal, porque foi unha gran maioría do presidente Fraga, pero o 25,8% dos votos, 45,8% dos votos, non chegaron para aquela maioría absoluta. Faltaron unhos centenares de votos. Se en vez de ser o 45,8 foran o 45,9, a historia de Galicia hubiera sido distinta. As historias de un país mudan con medio punto,
de porcentaxe electoral. Si as enquisas que coñecemos hoxe tan estratosféricas baixamos medio punto en cada provincia, palmamos a maioría absoluta. E medio punto é, francamente, ben fácil de baixar e tamén é posible de subir. Por eso, os que estábamos ali daquela época, coñecemos perfectamente, recordo que Pepe Crespo era o xefe de campaña daquela campaña de Fraga. As enquisas nos daban maioría. Algúnas sí e outras non, hai que dicirlo todo. Nos pensábamos que estaba crudo, que estaba difícil, que había cansancio. Levábamos un candidato que levaba moito tempo fronte á Xunta de Galicia 16 anos. Non era fácil conquerir a quinta maioría absoluta. E agora tampouco é fácil. E non é fácil porque, o decía tamén Román, estamos con máscara aquí todos. E aqueles mítines que facemos en Alín no auditorio que están a reventar, tanto o patio de butacas como fora no hall, incluso xente na rúa, xente nas escaleiras antes de acceder ao auditorio, pois agora andamos con máscara, con separación entre nós, e tendo cuidado para que non haxa ningún accidente, ningún contagio e ningún brote. Por iso, queridos amigos, non deixemos de pedir o voto a ninguén. Nin por máis seguros que esteamos dos que nos van a votar, nin por máis seguros que esteamos dos que non nos van a votar. E non deixemos de votar. Por máis seguros que pensemos que o resultado xa está. O resultado non existe. As enquisas son unha cousa e o reconto electoral é outra cousa absolutamente distinta. É como se vai a xogar un partido e dice, no, o Barça vai a arrasar. No, o Madrid gana seguro. Bueno, hombre, a Champions está... E depois vai e se perde contra un equipo que está na mitad da tabla hacia baixo. Pois mirade, hai que pedirlle o voto a cada familia. Sí, en primer lugar a nosa familia. En segundo lugar hai que pedirlle o voto a todos os veciños. Porque Galicia é unha familia chea de veciños. E hai que pedirlle o voto tamén aos que nos votaron nas outras eleccións e están esperando a que yo agradecemos o voto para ter legitimidade para pedirlle o seguinte. E, por suposto, tamén hai que pedirlle o voto a aqueles que ainda non nos votaron nunca. Porque estou convencido que hai moita xente que non está de acordo cun multipartito de 10 partidos. Pode haber xente do Partido Socialista, pero non está de acordo en ningún caso que o Partido Socialista goberne con calquera. Porque eu tampouco estaría de acordo que o Partido Popular de Galicia gobernara con calquera que pasa pola calle, para que, gañando hoy, non o deixemos gobernar. Por iso, amigas e amigos, pídevos que o domingo 12 de xullo vayamos a votar e nos unamos nas urnas para avanzar xuntos nunha estrada estreita chea de curvas, de precipicios e de problemas, que é o que nos espera nos próximos anos. Queridos amigos, non pensemos que outros decidan por nós. Non pensemos que as papeletas chegan voando aos colexios electorais. Non pensemos que hai xente que ten máis poder que os demais. Calquera dos que estamos aquí, vamos a ter a mesma cuota para decidir o presidente de Galicia que eu. Un voto, unha persona, un home, unha muller, un mozo, unha moza, unha persona de 80, de 85. Calquera persona maior de 18 anos ten as mesmas posibilidades que o presidente da Xunta para decidir o futuro de Galicia. Por tanto, vimos aquí para propoñer seguir traballando xuntos, para decir moi claramente que as enquisas poden decir o que queiran, que sabemos perfectamente distinguir entre unha enquisa e un resultado electoral, e que sabemos que as maiorías son moi caras, son moi escasas, e prácticamente son inexistentes en España. Nos propoñemos seguir traballando, é o que vimos a ofrecer. Nos propoñemos traballar. Sabemos que os que veñen aquí a predicar se confunden de lugar. Non nos vimos aquí, en primer lugar, a insultar a ninguén, porque queremos gobernar para todos os galegos. Non vimos a falar mal dos outros candidatos, porque non temos tempo. Non temos tempo de falar dos 10 candidatos, porque o único tempo que temos é para invertir en explicar o noso programa. Non vimos aquí para desunir a nadie, nin para facer bloques contra uns e contra outros, nin para importar modelos de fracturas sociales,
como os que hai en Cataluña ou, lamentablemente, tamén na política nacional. Nós vimos aquí para decir queremos seguir xestionando e mellorando a sanidade pública. Primeiro objetivo, neste momento, trascendental. No momento da pandemia, se viu, se notou, se percibiu, e podemos medir a calidad dos servicios sanitarios de cada un. Resulta que cando estaban dicindo que Galicia é unha comunidade que certamente o 25% da población ten máis de 65 anos e, por lo tanto, tiña máis posibilidades de ter malos datos na pandemia, resulta que Galicia, xunto con Canarias, son as dúas comunidades cos mellores datos de España todos os días, durante todas as semanas e durante todos os meses do ataque duro, durísimo do virus durante aquelas semanas. Por tanto, nos vimos aquí a falar de renovar os hospitais e de seguir facendo os centros de saúde e seguir facendo atención a domicilio e seguir ampliando a teleasistencia para que a xente non teña que ir inevitablemente a un centro de saúde, senón que poda falar co seu médico de cabeceira para resolver as patoloxías banales ou para resolver simplemente unha consulta de seguimento dunha patoloxía menor. Vimos aquí para decir que estamos a piques de finalizar un novo centro de saúde completo. O Servicio Galego de Saúde será un centro de saúde novo, con hospitales e con centros. 80 centros de saúde estuvemos construindo, renovando e ampliando estos anos. E, por suposto, aínda que en esta área sanitaria o Hospital de Santiago vamos a renovar, xa estamos co proxecto constructivo, había outras áreas sanitarias onde non había hospitales preparados, como en Vigo. Non quero pensar en ningún instante que houbera ocurrido en Vigo durante a pandemia se non houbéramos feito o hospital que fixemos en Vigo. Non quero pensalo porque lle pon os pelos de punta a calquera. Non quero pensar tampouco que houbera ocurrido en Ourense, no hospital de Ourense, con 3 camas por habitación e un baño cada 3 habitacións. Era a situación que nos atopamos e fixemos un novo edificio completo de hospitalización. Tampouco quero pensar que houbera ocurrido si chegamos a Coruña con 900 metros do servicio de urxencias que tiña cando chegamos, hoxe ten casi 5.000 e queda pequeno. Se non houberamos ampliado o servicio de urxencias ou as UCIs de Santiago, ou se non houberamos duplicado o hospital de Salnés e Vilagarcía, ou se non houberamos duplicado o hospital da Mariña Lucense. Queridos amigos, nós traballamos durante a pandemia para preservar a saúde pública da xente, vamos a seguir facendo, vamos a tomar todas as medidas que sexan necesarias. Se vemos que hai un brote nunha comarca, intentaremos controlar o brote e pediremos todas as medidas de prevención imprescindibles e o máis ambiciosas posible para controlalo antes. O pasado xoves no Consello da Xunta falei da necesidade de que a xente moza sexa responsable, porque aínda que a eles lles ataque menos, incluso que ás veces nin o noten, ese virus está esperando aí para infectar todavía a millóns de personas en Europa e no resto do mundo, porque non hai vacina nin haberá para os próximos 2 anos, e cando haxa vacina xa veremos os resultados que ten. Por tanto, en campaña, durante campaña, antes da campaña e despois das eleccións, vamos a seguir cuidando a saúde pública de Galicia igual que a cuidamos durante os meses do estado de alarma. E seguiremos tomando decisións igual que as tomamos durante aqueles meses. Para nós é o máis importante, é a nosa responsabilidade. Nos propoñamos, e o dixo o conselleiro de Educación, aínda que agora este en Cultura e Turismo, me sinto moi orgulloso do conselleiro de Educación porque conseguiu 2 cousas excepcionais. A primeira, que o fracaso escolar, cando chegamos á Xunta, que era do 26%, se reducira ao 11%, máis da metade. E a segunda, que o informe PISA, ese que mide os sistemas públicos educativos de toda Europa e de todos os países da OCDE, Galicia fora a primeira comunidade autónoma en competencias de matemáticas, a segunda en ciencias, a media por riba da Unión Europea, por riba de España e por riba dos países da OCDE. Eso é educación pública de verdad. O outro é falar, isto é facer. E en Lalín distingue moi ben entre falar e facer. Eu me sinto moi orgulloso de seguir traballando para decirle a todas as familias en Galicia que todos os que teñan 2 ou máis fillos, o segundo fillo non vai a pagar escola infantil no próximo curso. Xa estaba aprobada a medida desde abril deste ano. Chegou a pandemia e tuvimos que pechar as escolas infantiles.
pero seremos a única comunidade autónoma, polo menos de momento, que non pague no próximo curso todas as familias que teñan 2 ou máis fillos. E tamén seremos a única comunidade autónoma que todas as familias con 2 fillos ou familias monoparentais teñan as mismas desgravacións no imposto da renta que as familias numerosas. Porque nos interesa moitísimo loitar contra o problema demográfico de Galicia. E tamén nos interesa, de queremos deixarlo claro dende o principio, os maiores. Os maiores que nos deron a vida, os maiores os que lle debemos a vida, non podemos dar a súa vida por perdida. E do mesmo xeito que se deron altas hospitalarias durante a pandemia a xentes de máis de 100 anos, os vamos a seguir coidando, porque todos os que estamos aquí a nosa aspiración máxima é chegar a ser maior. E un fillo que non cuida do pai non merece que os sea cuidado polos fillos despois. Mirade, incrementamos 6.000 plazas de residencias da terceira idade. E pasamos de 14.000 a 61.000 dependentes que cobran todos os meses. E por eso, queridos amigos, nos sentimos tranquilos co aval de que fixemos todo o posible por estar en mellores situacións que aquela que atopamos a Galicia do ano 2009. E despois outro dos mantras que se utiliza por aí, que de Galicia se vai todo o mundo. Dicen os nacionalistas que de Galicia se vai todo o mundo. Pois sí. Ahora que salen os datos da última década, 2009-2019, resulta que en Galicia entraron 47.000 personas máis das que se foron. O que pasa en Galicia é que nacen menos de 20.000 personas e morren máis de 38.000. Ese é o problema de Galicia. Non que se vaya a xente está vindo. O problema é que hai unha diferencia entre falecementos e nacementos. E o rural. Mirade, nunca na historia do país se produxo tanta carne de vacuno, de porcino e avícola como ahora. Nunca na historia do país se produxeron tantas toneladas de leite como ahora. Na vida, jamás. Nunca se transformaron tantas toneladas de leite como ahora. Nos últimos anos o prezo do leite subiu un 14% e a produción un 7%. Ahora que o prezo do leite volve a ter tensións a baixa, o sabemos perfectamente, os podo asegurar que como consecuencia que caíu o consumo porque os hoteles e os restaurantes deixaron de consumir, e os 80 millóns de turistas que entraban en España xa non entrarán este verán, pero volverá a subir o prezo do leite como subiu en anos anteriores. Nunca tivemos tanta corta de madeira como ahora, o 50% total de cortas do país, pero seguimos tendo máis árbores que nunca. Nunca tivemos tanta pesca, tanto marisqueo, tanta acuicultura como ahora. Nunca exportamos tanto viño como ahora. E por eso cando dicen que temos o rural abandonado, no, o que hai terras abandonadas, eso sí. Pero os proxectos das aldeas modelo e os proxectos dos polígonos agrarios e os polígonos forestais marcarán un antes e un despois do sector rural e da capacidade forestal e agraria do país. Temos a un excelente director xeral na Consellería de Medio Rural que o fimos a buscar a esta comarca, o antigo alcalde de Cerdedo. Non había que explicarlle que é o que había que facer no rural. Está facendo na Consellería o que faría calquera alcalde que vive e que naceu e que quere seguir vivindo no rural. E por eso aproveito, dado que está aquí, para darlle as grazas polo excelente traballo que fixo nunha dirección xeral clave da Consellería de Medio Rural. Podedes confiar nel, porque el sabe do medio rural. Somos a única comunidade autónoma en España que non se paga un patacón por comprar, vender ou permutar unha parcela. Impostos cero no rural. E cando falan aquí de que teñen políticas de non sei que, pero que políticas de non sei que? Se queres ter unha política do rural, quítalle os impostos ao rural. Quítalle os impostos para aqueles que queran vender e ampliar as súas explotacións. E depois, cando teñamos as explotacións ampliadas, e cando volvamos outra vez a facturar e a incrementar a capacidade de riqueza do rural, si queres, volve a cobrar impostos. Pero durante unha década, quítalle os impostos ao rural e verás como vamos a ter un rural máis racional, mellor explotado, con parcelas máis grandes, con superficies, con máis forraxe e menos dependencia dos pensos ou do millo que temos que comprar de fora. Mirade, suprimimos o imposto das herdanzas, o 99,9% dos galegos. En plena crise económica. E o 99,9% dos galegos levamos 3 anos sin pagar un euro cando temos que herdar.
Por tanto, queridos amigos, ese é o aval dos feitos. Eso é no que invertimos os vosos votos. Mirade, eu seguro que cometín bastantes errores nunha década. Dá tempo para equivocarse. Pero nunca lle fallei o compromiso con Galicia. Cando dicen que me comprometía con Galicia, cumplín. E por eso me atrevo a volver a pedir o voto da xente. Se eu fora un saltinsbanqui ou dicir unha cosa e a contraria e intentar facer unha cosa e despois facer a outra, probablemente non me presentaría outra vez a estas eleccións. Pero como o que dixen intentei cumplilo, e dende logo vos podo asegurar que non intentei engañar nunca a ninguén, eu me volvo a someter ao criterio do povo, do meu povo, para que me diga se podo seguir sendo útil 4 anos máis ou prefiren que me dedique a outra cousa. Aceptarei o veredicto do povo, porque gracias ao povo son o que son. E todo o meu capital político yo debo a Galicia. As mulleres e homes que confiaron en min durante 11 anos de vacas fracas. E agora que volven outra vez as vacas fracas, volvo a pedir o apoio de Galicia para salir adiante. Mirade, é evidente que pode gustar máis ou menos o que digo, pero o que nunca fixen foi prometer cousas imposibles. Eu si prometo facer o posible para cumprir todo o que podamos facer xuntos, pero andar engañando e falar barato, no, eso no. Mirade, nós vamos a seguir traballando, ¿para qué? Para casi 500 personas sigan cobrando a lei de dependencia todos os meses en la LIN. Que se dice pronto, 500 nóminas ao mes. Vamos a seguir traballando como fixemos para ampliar as escolas infantiles. Fixemos e temos 158 plazas públicas das escolas infantiles en Larín, unha ratio de cobertura superior a que propón a Unión Europea. Fixemos un novo colexio o Xesús Golmar no ano 9 co entregamos de casi 6 millóns de euros. E ampliamos o Instituto Laxeiro tamén e o entregamos no ano 17. Nótase que o Consello de Educación daquela era de Lalín. Seguimos traballando e finalizamos as conexións hacia Ourense. Agora un rapaz de Lalín cunha tarxeta xoven pode ir a Santiago, a Pontevedra, a Vigo, a Coruña, a Ferrol, a Ourense, gratis. Os menores de 21 anos. Hai moita xente que fala de apoiar a mocidade. Apoia a mocidade. Mételle unhas tasas universitarias sin subir un euro nos últimos 11 anos. Consigue que estudar universidade en Galicia sexa o lugar máis barato de España. Entre 800 e 900 euros o ano por matrícula, cando unha universidade pública en Madrid ou en Barcelona costa 3.000 euros o ano. Facilita o transporte a esos rapaces, a esos mozos, e libera aos pais de ter que pagar ese transporte. Entendemos que de eso se trata. Non de vir aquí a axitar bandeiras, nin a facer eslogans. Se trata de vir aquí a rendir contas, e non contos. Por eso, non hipotequemos 4 anos de Galicia, 4 anos de recuperación, de progreso e de benestar, porque nos relaxemos o próximo domingo. O próximo domingo prestémoslle 15 minutos ao país. Vayamos 15 minutos a votar, colexios totalmente revisados, circuitos de entrada e salida distintos, prioridade para os maiores de 65 anos que non fagan colas, máscara a todos os que cheguen aos colexios e non a traigan de casa, geles hidroalcohólicos en todas as mesas. Prestémoslle 15 minutos ao país para non hipotecalo. Superemos o peor da pandemia. Pois agora temos que superar todavía o que nos resta de pandemia e o peor da crise económica que está chegando. Temos que enfrontarnos ás consecuencias económicas, sociais e laborais da pandemia. Sí, non o vamos a negar. Ahora ben, se confiades nun goberno que ten experiencia, nun goberno que ten un programa que o podamos executar dende o primeiro día, dende un goberno que non ven a aprender, dende un goberno que representa a experiencia e non o experimento, se confiades en min como presidente da comunidade autónoma, como presidente dos galegos, se confiades en todo isto, eu pídovos que non deades un voto por conseguido e que vayades o 12 de xullo a votar masivamente. E masivamente significa votar con todas as gañas para que Galicia gañe de verdade, para que a victoria sexa o resultado das urnas. Mirade, e remato xa. Antes de vir,
sempre miro o resultado do lugar onde vou a falar. Eu teño, antes de acabar, que dar as grazas, porque nas autonómicas do ano 16 en Alín votaron a favor da candidatura que encabezo o 64%. Eso sí que é un resultado estratosférico, Pepe. E por iso veño aquí diante do alcalde de Rodeiro, dos compañeiros de Silleda, ou dos compañeiros da Golada, ou de Cercedo, diante de Ana Pastor, dos compañeiros de Vila de Cruces. E veño a dar as grazas a esta comarca, a comarca do Deza, e veño a dar as grazas por tantos anos de presidente da Comunidade Autónoma. E veño dar as grazas sentidas. Me gustaría vir outra vez aquí como presidente da Comunidade Autónoma. Como dice Pepe, por mí no vai quedar. Ahora me vou a Santiago e depois me vou a Carballo e mañá non sei a cando vou. Pongo o teléfono onde vou ali e punto. E vou encantado ademais, porque se hai algo que me gusta de forma especial é ver este decorado impresionante que temos en todos os lugares de Galicia. Estuvemos en Vilagarcía pola mañá e estuvemos presentando o noso programa electoral da pesca ao lado dun estanque no auditorio de Santiago, rodeados de patróns, de mariñeiros, de mariscadoras. Queridos amigos, que se pode pedir máis que os galegos confíen en ti? Quero decirvos que eu tamén confío nos galegos. Que se non confiara ante a crise que ven, eu non me presentaba. Non me presentaba porque isto non vai a ser fácil. Dice o Banco de España que vamos ao 24,7% de paro. Esos son 6,5 millóns de parados. Dice o Banco de España que vamos a un déficit público do 15%. Cando tuvemos máis déficit público era do 6%. Ahora vamos a duplicar o déficit. Dice o Banco de España que o Producto Interior Bruto do país se vai a despeñar cun menos 10%. No ano 2010-2011 o déficit público baixaba, perdón, o PIB, o Producto Interior Bruto baixaba o 4%. E agora nos dicen que vai baixar o 10%. E agora, menos mal, que o Banco Central Europeo nos vai a comprar toda a deuda pública que vamos a emitir. Porque senón non habería ningún banco, ninguna banca privada no mundo que comprara toda a deuda pública que España necesita para chegar a fin de mes. Este é o panorama que tenemos, este é o panorama que temos, este é o panorama no que nos vamos a enfrentar. Pero do mesmo xeito que nos enfrentamos ás vacas fracas durante a crise post-Zapatero, do mesmo xeito que nos enfrentamos ao engano das preferentes, 75.000 familias engranadas. Do mesmo xeito que nos tuvemos que enfrentar á quebra das caixas de aforro, aquel paro de 54.000 parados no último ano do goberno anterior antes de chegar á Xunta, 54.000 empregos destruídos. Do mesmo xeito que nos enfrentamos a unha deuda pública superior á media das comunidades autónomas e a 2.000 millóns de euros sin pagar na Xunta. Despois de todo o que trenamos, todo o que vivimos xuntos, eu vos aseguro, queridos amigos, que si seguimos traballando xuntos, e sobre todo, si facemos o que temos que facer na semana que nos queda, que ir a votar en liberdade, eu vos aseguro que ese voto será a chave para romper a recesión económica do ano 20 e do ano 21 e empezar a crecer no ano 22 e no ano 23 e volver outra vez ás maiores cotas de benestar e ás maiores cotas de renta per cápita da historia económica de Galicia. Ese é o meu compromiso e ese é o meu trato. Vamos a cumprir o trato e vamos a votar o 12 de xullo. Gracias, Lalín. Gracias, Pepe. Gracias, compañeiros. Adiante. Galicia moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, chea bondosa de vida. Galicia moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas. Queridos amigos, tócame a min despedir.
quixo a organización que fora eu que pechase. Para mí, sin dúbida, é unha honra falar despois do presidente Feijóo. É unha honra porque, sin dúbida, é un mellor político que há hoxe en España. Non é o mellor dos de Madrid, non é o mellor das comunidades autónomas, é, sin dúbida, o político máis brillante, e máis capaz, e máis sensato, e máis sincero que hai en toda España, sin dúbida. Unha pena que non este en Moncloa, que é onde tiña que estar, aínda que os galegos nos convén que esteña en Galicia. Querido Balseiros, Cristina, Lugués, Fito, Suso de Cruces, tamén vin por aí a Maril de Silleda, queridos amigos todos, especialmente a Román. Dicía a Román que había traballado comigo e con Feijóo e que eran dous estilos moi distintos, é certo, dou fe, inda que son parte. Eu ladro moito e mordo pouco, o presidente ladra pouco e morde moito, pero bueno, non morda escaladas, o cal é boa señal, porque, mirade, no posto que ele está, hai que morder, porque senón, como dicía Castelao, mexan por un e temos que decir que chove. E gracias a ter a Feijóo en Galicia, non temos que decir que chove, que defende como ninguén o que é noso. A modo telegráfico, eu porque creo que xa está todo dito. Sin dúbida, o día 12 xogámonos moito. O domingo que ven, xogámonos moito os galegos. E xogámonos moito porque ou goberna Feijóo e o seu equipo, entre os que afortunadamente está un lalinense, non moitos concellos teñen alguén do concello no Consello da Xunta. Ese é un privilexio. En Galicia hai 313 concellos, como sabedes, e conselleiros hai os que hai. Botade contas a cantos conselleiros tocan por concello e comprobaredes que os de Lalín somos uns privilexiados. A Feijóo non lle hai que dicir onde queda Lalín, nin lle hai que dicir, non lle hai que falar das necesidades de Lalín, que as coñece todas. El falou aquí do sistema sanitario. Esta legislatura que comenzará o domingo, sin dúbida, vai traer cousas moi importantes para Lalín. Queridos amigos, conocémonos todos. Pódese traballar con xente de outro partido, sí. Xo fixen en algunha ocasión co bipartito. Pero non é o mismo pedirlle as cousas aos dun, aos da casa, que a pedirlle aos de fora. Cambia moito conto. E nós temos moitas cousas que facer. Nestes 4 anos, nestes 3 anos que nos quedan, de mandato municipal. Temos que poñer en marcha, e vaise poñer seguro, o do Alto de Vales, o centro sanitario. Sin dúbida, vai ser unha cousa extraordinaria para Lalín se eso sumamos o que xa nos leva feito o conselleiro e o presidente Feijóo, como é o ADO, que os que utilizaron saben da bondade o mesmo, como é o centro de diálisis, que outro día estuvemos vendo, que a xerente do hospital e xa está prácticamente para acabarse no mes de agosto, en setembro, hacia mediados de setembro, aí polas festas de Lalín, poñerase en marcha, xunto co CIS, vais marcar un antes e un despois da sanidade para Lalín e para Odeza. Tamén temos a cuarta fase do polígono. Este ano, no presuposto da Xunta de Galicia, foron 3 millóns de euros para acabar de expropiar o que falta. E logo hai que acometelo. O proxecto estáse traballando nel. Espero que se acometa para o ano. Aí quedan un montón de cousas pendentes en concentración parcelaria. Aí queda o edificio de medio rural ao que non renunciamos, aínda que se fixo unhas novas oficinas, pero son alugadas, como sabedes. Aí queda unha serie de cousas que, sin dúbida, non é o mesmo facelas co goberno de Feijóo que así o goberno de Feijóo. Primeiro porque temos a sorte os do goberno de Lalín de poder chamar aos conselleiros un por un e coñécennos todos. E cando algún temos menos trato con el, recurrimos a Román. Recurrimos a Román como é a nosa obligación e como é a súa, para dicirlle, oye, bótame un amau co conselleiro tal, porque lle fun pedir isto, vino así un pouco como o can que non xanta. Procura botarlle a mau polo lombo, el a ti seguro que tamén, entre vos, entre compañeiros, vos pediredes cousas, e aproveita para tirar un pouco para o teu. E Román faino sempre encantado,
Polo tanto, para nós, querido Román, o feito de que ti estés no gabinete de Feijóo é un aval para esa candidatura que sin duda vai salir beneficiada e vai salir gañadora. Mirade, hai 5 anos nós tamén contábamos ganar. Dixo aquí Román, as enquisas dábanos un máis dos que tiñamos e sacamos 4 menos dos que tiñamos. Houve un exceso de confianza, polo tanto que non vai a ocurrir algo parecido, donde as enquisas nos dan todas moi ben e logo, por unha razón ou por outra, como dan tan ben as enquisas, de dicir, eu quería que ganara Feijóo, pero total vai a ganar igual, inda que non vaya. Non. Se non se vai, é cando non vai gobernar Feijóo. E aquí que sepades que con que nos falte un solo voto para o diputado 38, gobernarán os outros seguro. Seguro non, segurísimo. Inda que falte un solo voto. Por lo tanto, non podemos dar un voto por perdido. Temos que traballar, como sempre traballamos os de la LIN, e recordaba aquí o presidente de que nas últimas quitamos o 65%. Hai que intentar manter esas cifras de récord, que, aínda que nos supera ampliamente Dozón, e vexo aquí a Fito, pois nos concellos de máis de 20.000 habitantes, ningún concello de Galicia acadou o 105%. Ben é certo que con boa ferramenta traballa calquera, e iba na lista o presidente Feijóo e iba na lista o conselleiro Román, e, por tanto, foi máis doado. Pero, en todo caso, non podemos dormirnos. E remato, queridos amigos. Eu creo que o próximo domingo pode ser unha data tremendamente importante para Galicia, porque o presidente Feijóo é especialista en rexir en épocas de crisis. Chegou ao goberno da Xunta no ano 9, donde había unha crisis tremenda, donde había unha crisis espantosa. E foi rexindo o pouco que había, como se di vulgarmente a miseria. Estuvo case sempre rexindo miseria. E cando parecía que empezaba a pular un pouco a cousa, ven a carallada do coronavirus. E outra vez volta a casilla de empezar. E, sin dúbida, non hai mellor garantía para os galegos, e, por suposto, para os de la LIN, que Feijóo este no goberno da Xunta. Ben é certo que xa nos gustaría que ao mellor estuvera tamén noutros estamentos donde se deciden cousas tremendamente máis importantes e donde todos os que están ali, propios e estranos, non lle chegan a sola do zapato ao presidente Feijóo. Queridos amigos, Lalín non vai fallar, vémonos a noite e seguro que vai haber un gran resultado para Lalín e para Galicia. Moitas gracias. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito, moita Galicia, flores, froitos, espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia é moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doxe mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia, noutro tempo, nestes días, e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito elar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do